Ola, son Samuel Grela Seoane, de terceiro B, e neste pequeno vídeo vou a falar do libro Marta ante o espello, de Teresa Calo Fontán. Teresa Calo Fontán naceu en Donostia o 24 de abril de 1955. Agora mesmo ten 67 anos. Teresa escribiu 11 libros, entre os cales se encontran O mellor de cada casa, A cegas ou O esquío vermello. Deites entre liñas e Marta ante o espello foron os libros máis famosos de Teresa Calo Fontán. A protagonista do libro Marta ante o espello é Marta, unha rapaza que sofre un trastorno alimenticio. Esta rapaza deixa de comer para subir a súa autoestima. Marta, a raíz de deixar de comer, enferma e posteriormente morre. Marta, ao morrer, aparece nun sitio parecido a un escenario. Ela pensaba que estaba nun sitio chamado limbo, que é onde van as persoas despois de morrer. En frente de Marta había persoas, e aínda que non lle facían moito caso, Marta contoulles cousas dos seus últimos anos de vida. Marta pediu verse nun espello como era antes de morrer, para ver se estaba tan delgada como lle dicía a súa nai, e todo o mundo que falaba con ela. Marta viuse no espello e estaba tan delgada que parecía un esqueleto. Aí foi cando se deu conta de que non valera a pena parar de comer. A min este libro gustoume moito, porque trata un tema importante, a autoestima, e ten varias reflexións boas que me gustaron. A parte, para o meu gusto, é fácil de entender, e a historia me ten enganchado hasta o final. Recoméndovolo.